A Feira da Conserva de Vilanova deu o pistoletazo de saída hoxe á súa segunda edición. Dende o Xardín Umbrío, 27 postos ofertan os seus produtos. A feira destaca por mesturar produtos tradicionais con elaboracións novidosas. Para as conserveiras é unha oportunidade para promocionar os seus produtos. Pois penso que é importante en canto á promoción dos produtos para que a xente coñeza de onde ven o produto que fabricamos, porque, por exemplo, o noso produto ven todos das rías galegas. Pois é importantísimo, porque moitas veces os problemas que nos topamos é que a xente pois é reacia ou mellor a consumir conservas, ou consume conserva non como algo principal, a conserva é un alimento excepcional. Bueno, es importante en el sentido de que hay que darse a conocer a los consumidores, que nos vean, que nos puedan probar, que puedan comprar. A feira estará aberta ata o vindeiro domingo. As conserveiras destacan o ambiente e a atención que reciben por parte dos visitantes. Pois moi animada. Acabamos de empezar a feira, contamos de que vaya moi ben, temos esa esperanza. Por agora vexo moito ben, vexo a xente animada, moito ambiente. Os visitantes, tanto da comarca como de fora da comunidade, destacan a orixinalidade desta feira. Pues me parece algo muy diferente, muy innovador, y yo que soy del norte de Lugo, pues da gusto venir aquí y probar cosas diferentes. Pues que por lo menos te demuestran el producto de ahí de la tierra. Pues la verdad es que está muy bien, hay muchísimos productos. Pues muy bien, hay muy buen ambiente y la gente es súper agradable. A variedade de oferta de produtos en conservas e as súas elaboracións son moi amplas. Os visitantes tamén escollen o seu produto favorito. Pues a mí lo que más me gusta es el mejillón, que la tira al mejillón, sobre todo. Pues los mejillones en escabeche. Pues los patés me parece que están buenísimos, los patés de algas me parece que tienen un sabor muy natural. Me encantan los berberechos, vamos. Ao acto de inauguración acudiron numerosos cargos políticos e representantes de diferentes sectores empresariais. Tanto a conselleira como o alcalde destacaron a importancia de realizar a feira para recoñecer a un sector tradicional galego e que a súa vez tivo un papel importante durante a pandemia. O evento gastronómico tamén repartirá 2 premios, o mellor posto e o produto máis innovador.